Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de xoves, día 19 do mes de xuño. Hoxe lles imos a falar na radio e na televisión de Cerceda de festas. Mañán venres xa haberá actividades festeiras ou festivas, ao igual que o sábado. Falaremos deso, como tamén da escola infantil, da guardería. Todos aqueles que teñan xa otorgada a praza teñen agora que facer a matrícula. Lembramos que estamos nos últimos días para comunicar as cachelas do San Xoán. Mañán será o último día, ás 12 do mediodía. Tamén está aberto o plazo para anotarse o programa Bos Días Cole. Poden solicitar o programa de recollida de plástico agrícola e tamén falamos das axudas á escolarización, a libros de texto e vestuario básico que se poden tamén solicitar. Están a tempo a anotarse o campamento de verán para as quendas que están aínda sin cubrir e falaremos do verán saudable, do campamento digital, da ITV de maquinaria agrícola e das axudas á natalidade. En canto tempo, para mañán seguimos tendo temperaturas altas, pero os ceus estarán enmarañados. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de festas, porque mañán venres temos un festival de música electrónica, Aqualán Festival. Será mañán, venres día 20 de xuño, no Xardín Botánico, no Acevedo, na zona verde do Acevedo. Trátase dun festival de música electrónica que vai a reunir a destacados DJs do panorama musical. Estará Alabama Ice, Grob Amigos, Dream Dancers, Roquino, Vermu, Telmo Brea e Unai. A entrada é gratuita. Isto será, lembren, mañán, tarde, noite, 20 de xuño, venres, Festival de Música Electrónica, chamado Aqualán Festival, que será este venres, mañán, no Xardín Botánico, no Acevedo. E o sábado, este pasado mañán, son as festas en Queixas, nas festas a honra na Virxen do Carmen, que serán en Queixas este sábado, día 21 de xuño. A Comisión de Festas preparou o cartel seguinte: hai misa solemne a 1, e logo na sesión Vermú estará o grupo H, e tamén pola noite estará o grupo H acompañado do dúo Dilema na verbena do sábado. Isto será as festas na honra a Virxen do Carmen en Queixas este próximo sábado. Anticipamos tamén que máis adiante seguirá vendo no mes que ven festas. Esta festa da tortilla en Meirama, que será o sábado 5 de xullo. Festa da tortilla en Meirama, sábado 5 de xullo, que en este caso trátase da segunda festa da tortilla organizada pola Comisión de Festas de Meirama, o sábado 5 de xullo, pola tarde, donde ás 2 hai sesión Vermú, co dúo Ciclón, ás 5 xogos infantís, populares, hinchables de agua, espuma, etc. E a partir das 8 concurso de degustación con premios ás 3 mellores tortillas, e logo alá para as 10 da noite, verbena co dúo Ciclón. E tamén lles anticipamos que a Comisión de Festas de Cerceda, da parroquia de Cerceda, organiza a Festa do Carmen e serán os días 18, 19 e 20 de xullo. Xa teñen o cartel publicado, e lembrar que a Comisión de Festas de Cerceda comeza a pedir axuda polas casas este luns que ven, e como novedade poderase pagar con tarxeta. Cambiamos de tema, lembramosles agora a todos aqueles que teñan a praza na Guardería Municipal de Cerceda otorgada, que agora teñen que formalizar a matrícula ata o 30 deste mes de xuño. Hai de plazo para presentar a documentación e formalizar a matrícula no Rexistro Xeral do Concello polas mañáns de 9 a 2 na planta baixa da Casa Consistorial. Ata o 30 teñen de plazo. No caso de que non o fagan nestas datas, perderán o dereito á plaza concedida. En canto ás cachelas do San Xoán, pois tamén estamos nos últimos días. Mañán, venres, día 20, ás 12 do mediodía, pecha o plazo para comunicar a cachela do San Xoán, un acto imprescindible para poder levar a cabo a fogueira.
En este caso, o Concello o que fai é recoller todas aquelas solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 o 24. Deben de comunicalo ou ben por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono, o teléfono de Medio Ambiente do Concello, o 881 04 67 76, ou achegándose presencialmente á terceira planta do Concello, onde está a oficina de Medio Ambiente. Aí deben de indicar unha persoa responsable e o lugar onde se vai a facer esa fogueira. O prazo remata mañán día 20 ás 12 do mediodía. En canto ao programa Bos Días Cole, lembren de conciliación da vida familiar e laboral para que nenos e nenas podan ir antes do horario lectivo ao colexo, estar facendo actividades atendido por monitores e incluso almorzar, pois están agora a tempo de anotarse. Xa poden inscribirse no programa Bos Días Cole para o próximo curso escolar 2025-26, tanto no Colexo de Cerceda, no Cruce, como no da Silva, no Celso Emilio Ferreiro. No Colexo de Cerceda o horario é de 7:30 a 9:30, mentras que na Silva é de 7:30 a 8:45, ambos os dous antes de que comencen o horario lectivo. Hai servicio de monitores e tamén incluso almorzo. O plazo para solicitalo remata o próximo día 11 do vindeiro mes de xullo. Poden facer a reserva por sede electrónica na páxina web municipal ou no rexistro do Concello. Se teñen algunha dúbida tamén poden chamar ao teléfono de servicios sociais, o 981 68 60 68. Falámoslles da recollida de plástico agrícola porque o Concello de Cerceda volve a pôr a dispor das instalacións agrícolas e gandeiras de Cerceda a posibilidade da recollida gratuita do plástico agrícola. En concreto, será o próximo día, luns 14 de xullo, se fará unha nova recollida de plástico agrícola. Serán as diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que a soliciten. O procedimento para solicitar esta recollida é a de chamar por teléfono o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76, 881 04 67 76 para solicitar o servicio. En este caso deben indicar a cantidade de plástico a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa e tamén debe estar atado en fardos e limpo. Mais temas. Lembramos que o Concello convocou as axudas para a escolarización, unhas axudas para libros de texto e vestuario básico. Unhas axudas municipais para o vindeiro curso escolar 2025-2026 e que lembren que poden consultar as bases na páxina web do Concello, www.cerceda.org, e o plazo de solicitude vai a rematar o próximo 1 de xullo. 1 de xullo acabará o plazo para solicitar estas axudas, gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar ou vestiario básico. En calquera caso, se teñen algunha dúbida, poden contactar tamén co Departamento de Servicios Sociais ou ben na terceira planta do Concello presencialmente ou por teléfono no 981 68 60 68. En canto aos campamentos de verán, aínda quedan prazas libres en algunha das quendas ofertadas. O Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata os 14 anos. Se ofertan varias quendas, unha do 23 de xullo ao 4 de xullo, outra do 7 de xullo ao 18 de xullo, outra quenda que vai do 21 de xullo ao 4 de agosto e unha última quenda do 5 de agosto o 19 de agosto. O horario, como informamos, será de 9 da mañán a 2 da tarde de luns a venres a gas festivos, pero tamén asiste a posibilidade de un horario ampliado que sería de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda de 50 euros e os irmáns na mesma quenda pagarían 30. Farán actividades de todo tipo, incluso visitas ao parque acuático e terán merenda a media mañán. En Cerceda van a ser no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal e na Silva será no local social e no Colexo Celso Emilio Ferreiro. O prazo para inscribirse continúa aberto ata que se esgoten as plazas das diferentes quendas.
Tamén estás levando a cabo unha actividade para adultos chamada Verán Saudable, que xa é a terceira vez que se organiza ao longo do verán, e que son os martes e os xoves, de 8 da tarde a 9 da noite na zona verde do Acevedo, entre o Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial. É unha actividade que xa comenzou a pasada semana. Se alguén quere sumarse, pode facelo. O prezo é de 13 euros o mes para aqueles entre 18 e 65 anos e de 9 euros o mes dende os 65 anos adiante. Esta actividade se levará a cabo ata o mes de setembro. E o Aula de Informática de Cerceda, o Aula CEMIT, organiza unha nova edición do campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. Este ano, ademais, estará partido nunha opción para nenos e nenas de 9 a 11 anos e outra para 12 e 13 anos. É un campamento gratuito, pero as plazas son limitadas. Trátase de unha actividade para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro e responsable. As inscripcións poden facelas, se queren, por teléfono, marcando o 881025131 ou por WhatsApp no 644 52 99 90. En canto a ITV de maquinaria agrícola, que sepan que no mes que ven, no mes de xullo, estará unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control levando a cabo a inspección de maquinaria agrícola na Silva, no campo da feira. Estará do 24 ao 31 de xullo, de 9 da mañán a 1:30 e pola tarde de 3:15 a 6. Lembrando que o 24 e o 31, o primeiro día e o último día, só estarán pola mañán. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Agora falámosles das axudas á natalidade, porque insistimos nelo, o Concello, a principios de mes, convocou estas axudas de natalidade e asentamento poboacional. Se trata de un pago único de 300 euros para aqueles que o soliciten por neno, nena nacida ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. O plazo para solicitala remata o 30 de novembro e se queren solicitar esta axuda de 300 euros teñen que facelo no rexistro na planta baixa do Concello de Cerceda ou pola sede electrónica en www.cerceda.org. Rematamos co tempo. Mañán venres Galicia estará nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con entrada de aire cálido dende o sur. Con esta situación mañán agardamos ceos con nubes altas. Pola tarde poderían medrar nubes de evolución que traerían algún chubasco trebuento e as brétemas durante a primeira hora da mañán estarán presentes en todo o litoral norte. Decir que as temperaturas mínimas van a descender lixeiramente, mentres que as máximas non terán cambios, seguirán sendo temperaturas altas. Os ventos soprarán frouxos de componente norte en xeral, agás na provincia de Ourense, onde serán ventos do sur moderados. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.